Hola, bos días. Mire, necesitaba un fontaneiro, a ver se me pudiera vir mañá pola mañá. Ai, nada, pois a ver, é isto, este de aquí. Non sei, pois a tirallesa, non sei se se desengancharía ou algo. Poder se arreglar ben. Ai, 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 ai. Ai, sigue, sigue. Para. Que toca a ti? Espera un pouco. Hola, vos. Ai, teño unha fame. Está arreglando iso? E viñen a arreglar tamén aquí a televisión este. Metemos aí para dentro. Hostia. Viches como entro, como ten a bata toda. Pero un demonio. Non paro. Eu teño que vir comer. Porque, mira, aí está chamando. Ala vou. Tú se necesitas algo avisa, eh? Yo! Que arreglo eso? Estamos 4. E non damos abasto. Axúdeme a poñer este traxe de Batman, que ahora quere ter así aventuras. Axúdame, non desto de personaxes de tiraste na cama e teño que dar o salto este. Ti non fixeches alguna vez un salto destes? Eu non sei, pero díxome que me puxera este. Hostia. Xa que estamos nela... Cólleme por detrás ti. Ponme por aí. Así. Aí está. Non para. Colle, ponme isto. Que alá vou eu. Colle así. Ata por aí. Aí está. Bueno, se necesitamos axuda, pegamos un berro vas hasta ali, eh? Alá vamos. Deixame vivos os animaliños que tamén teñen dereito á vida. Bueno, olvideime do texto. E que lle pasa, doutor Pérez? Que o beso algo apagado. Ten gripe ou meninxite. Pois a mí non me parece que teña o hígado inflado. O hígado. Pero o hígado. O hígado. Ai, me cago en la c***, hombre. O hígado. Despois da pomada antiinflamatoria, aplicamos unha vendaxe que oprima ben a parte afectada. Iso é. Doutor Pereiro, vendas, por favor. Vendas, ni que carallo. Este señor está máis ben que Dios. Que pasou? Carallo, Fíxate no ano da participación de lotería que nos vendeu Cipriano. De hai 2 anos. Vendeu-nos billetes de lotería de hai 2 anos. Hai 2 anos. Pa cá. De 2 anos pa cá. Pa cá, pa lá. Vale. De hai 2 anos. Vendei.
Irmán, Que che doi, mozo? a como vai o peixe? A 400 son mexillón, poñoche. A 700 a palometra a pieza, guapo. A 200 a sardiña, moreno. E o bacallau hai chamil, home. En verdade digo vos que non vai nada barato, eh? Vais comerá! Bueno, casi se me escapa. Bueno, perdón. Ai, ben Pepiño. Pepiño, para hoy, Pepiño, para hoy. Mas ese peixe chera mal, eh? Como que chega mal, Pepe, se é fresco, que dices? Fresco, sí, que fresco es ti. Irmán, que prefires, que te cure ou que te meta na once? No, se bobo, no! Vai caro, muller! Cúrame! Ay, qué burro. Nada, nada. Burro. Jesús. Beijo! Beijo, beijo! Que ves? Pura cousiña! Que cousiña é? Milagres, milagres. Era unha psicolara, mozo. Xa está. Por que non me metería o a mecánico? Cago en tal... Que malleira me arrearon. Vaya tunda. Que pouco sentido do humor ten a xente. Non saben levar unha broma. Ah. Boas noites, que? Ben o taller? Algo que non funciona? Sí, señor. Teño anatomía, o chasis avariado. Denome pausa ata no pensamento. Unha agresión. Vela aí. Sí. Cámara indiscreta. Sí, señor. Sí. Eu son o que fai a cámara indiscreta no programa Velaí. Xa ve. Vela aí, cámara indiscreta e arreáronlle. Sí, señor. Sí. Vela aí. E doelle moito, claro. Sí, señor. Sí. Vela aí e eu chupo dedo. Sí, señor. No, señor. No. E eu creo. Non, señor. Sí, claro. Sí, señor. Vela aí. E despois, eu saio na tele para que todos rían de min, verdad? Eh? Oiga. Vacilar a cangas. Pero, si é certo, si me doi de verdade. Oiga, que se ata debo ter fracturas e todo. E non me creen. Sí? Non, señora. Eu non son Paulino, o doutor Pereiro. No, que non, eu non traballo aquí. Eu traballo na televisión. Non, señora, non lle podo facer ningunha entrevista. Que quere que o avise? Sí, espera un momento, eh? Doutor Pereiro! Doutor Pereiro! Vela aí. Gracias, amigo. Sí. Mamá. Hola, mamá. ¿Qué tal? Sí. ¿Eh? Vale. Sí, non me mandes máis comida, xa teño suficiente. Sí, aínda teño 4 bistés, 3 tarteiras de lentellas, callos, como sempre hai callos, hai chourizo, hai tortilla. Sí, mamá, hai de todo. Empanada, non te preocupes, nada, non me mandes empanada. Sí. Sí. Non, que va, eu xa non ando coas enfermeiras nin coas médicos. Non, quen me dera. Non, quen me dera probar a empanada que me preparaches. Sí, mamá, sí, a empanada, vale, moi ben. Chao, mamá. Vale. Empanada, vaime traer empanada. E se está boa... Mire, vostede debe ser médico. Carai, que agudo, en que o notaches? No acento, principalmente. Mire, é que recibín unha malleira e debo ter algo fracturado porque me doi todo o corpo. Que? Este? Este? Así que vela aí, cámara indiscreta, Sí. Pois aquí servicio de urxencia. Sí, moi ben. Moi ben. Sí, vela aquí. Sí. Pero eu teño o corpo moído e non estou para caralladas. Sí, pero vamos a ver. Cámara, que cámara.
Así que... Velaí! Sí, sí. Bueno, pois... Sí, vela aí. Sí. Pero a min non me bota unha mão ninguén. Estou hasta o carallo do traballo este, sabe? Agora xa non me cree nadie por aí. Vou ter que ir a un taller mecánico a repararme. Ou falar co comité de empresa. Bueno, pois déalle saúdos ao director do programa da miña parte, Moi eh? ben. Vale? Sí, e da miña tamén, da miña tamén. Pero coa cámara oculta pasades vos. Bueno, xa postos a falar a miniserie esa, ou como se chame, sobre o servicio de urxencias, é unha cousa exageradísima e pasadísima. Eso non entende nadie. Eso é unha ofensa para a profesión médica e para o telespectador. Que coño? Vale. E volven deixarme só. Doutora, podería atenderme, é que estou lesionado. Ai, pobriño, como puxeron. Pase a cabina 2, que agora mesmo atendo. Sí. Non comas tan rápido, Paulino, que se van facer mal as lentexas. Sí, pero como veña a miña nai e vexe que aínda non as comín, vaime montar unha roña de medo. Ademais, aínda teño que facer sitio no caselleiro para unha empanada que me vai traer. Ai, Paulino, que sorte tes. Moito mira por ti. Home, sí, con tanta sobrealimentación aínda vai acabar comigo. Vou reventar. En cambio, ti xa me estás a parecer medio inglesa con tanto té. Queres un vestiño empanado para mollar no té? Non, perdín todo o apetito. Estes problemas do meu mozo traenme negra. Pero segue enamorado da vaca. E logo non. Pensei como curar aí a Chus. E xa lle gustaban as mulleres, pero nada. Ai, eu fixen o que puide. Pero ve la amarela diante. Volveron dos amores. Que te pasa na boca, Chus? Que falas medio raro. Nada, é que ando a axudar xa vaciar o casilleiro. Para que cando veña a tua nai que empanada teña sitio onde metela. Marcho, vou á cabina que teño un ingresado. Bueno. Encarniña, ti o que tes que facer dunha vez é buscar un home que che comprenda, que che dea cariño, comprensión. Pero eu xa estaba feito o meu Manolo. E homes como ese xa non queda. Pero, Encarna, para que estou eu aquí, corazón, máis que para servirte. Un corno. Delincuente, juvenil, terrorista. Pero que faz con esa muller? Así é como traballas ti, non? A isto vestido ao hospital. Bueno, tranquila, mamá. Que lle estaba contando unha cousa confidencial aquí ao oído. Ai, señora, ten un fillo que vai ter que atar, O que pasa é que Encarna ten un problema co seu mozo e eu estaba a darlle un pouco consolo. Sí, sí, xa che coñezo, berberecho. Mamá, non me chames berberecho aquí, diante de toda esa xente. Despois me queda berberecho para sempre. Ai, sí, señora, este berberecho che un fresco, Bueno, o que pasa, Encarna, é que quen che podería solucionar o teu problema con Manolo é a miña nai, porque é medio meiga. Anda, mamá, usa da túa ciencia para salvar a unha pobre muller desesperada. Pero, fillo, eu aquí vin somente a traerche a empanada e vixarche un pouquiño, pero non veño a traballar. Bueno, pero agora fai un esforzo. Anda, utiliza unha das túas meiguerías. Mamuchiña, senta aí. Bueno, fago por ti, A ver, rapaciña, a ver, que é o que pasa? Andache con outra? Pois sí, señora. Vaya. Entón, que queres que lle fagamos? Deixoche inútil para toda a vida ou un pouquiño enfermo nada máis? Ai, non, señora. Eu o que quero é que o meu Manolo volva comigo. Ai, que boiña és, miña nena. Se fose eu, iba che apañado. Bueno, necesito unha fotografía da outra. Pois da outra non lle teño. Ah, pero teño unha aquí, mire. Unha que é dunha moi parecida. Eu penso que pode valer. Esa. Esta? Sí. Pero esta é unha vaca. Sí. É amarela. É que o meu Manolo é veterinario, sabe? E claro, pois de tanto andar coas vacas, pois xa me entende, non? Xa, muller, xa.
Bueno, farei o que poida. A ver, muller. Unha vaca. Pois sí que hai contusións, Home. Outra vez este tipo. Por culpa del vou quedar sen atención médica. Agora ela vai creer que non é certo isto das feridas e xa verás. Non, se este conto xa me coñezo eu. Así que era unha broma, Vela aí. Non ves? Sí, moita risiña, pero a min doime de verdade. Hai que ver que ben traballan as maquilladoras da televisión. Pensei que as feridas eran de verdade. Non cho digo. O malo é que son de verdade e a min non me creen. Pois ala, marchando, que aquí non picamos. Pensa que somos parvos. Doutora Nespereira, a cámara, ali. Estes nin son médicos, nin farrapo de gaita. Chus, papá. Vaya servicio de urgencia. Que facedes, mozos? Oiche, sé que veu o da televisión. O da cámara indiscreta. Facía como que estaba accidentado, pero nós non picamos. Vaya nabo levou. Pois eu veño de persoal que acabo de xer ali. A miña nai con Encarna está lle botando unha man co mozo, porque a miña nai é meiga e sabe un montón de mañas para solucionar os problemas de amores. Teño que falar ca tua nai a ver se me busca un bo mozo. Home, para bo mozo un seguro servidor. E non fan falta meigas. Cipriano, repórtese que aquí hai dereito á antigüedade. Ben, o caso é que a miña nai sempre ven a vixiarme ao hospital, pero claro, como me vexa preto dunha moza, xa me monta un escaparate, e digo eu, así, como non me van escapar as mulleres. Ben, eu voume traballar, porque aquí algúns traballamos. Si, pois dígalle o doutor da pena que lle faga un sitio na cama, porque vostede traballa como a él. Socorro, Paulino! Paulino, que fala? Degenerado. Si é como traballas ti, pero é que non tes descanso desta brava. Non pareces meu fillo. Mamá, non é o que te imaginas. Isto é unha broma de chus. Pobre señorita, pídolle disculpas polo comportamento do meu fillo. É que non teño palabras. Xa non sei que facer con el. Si, eu son un pervertido. Eu teño que comer a empanada, teño que comer o lacón, teño que comer os callos, teño que comer todo. Pero claro, con tanta sobrealimentación o corpo ten enerxía demais. Se desmanda. Vamos, que non me controlo, mamá. A ti vouche controlar eu cando cheguemos a casa, berberecho. Non me chames berberecho diante da xente. Señora, este berberecho é un perigo público. Ves? Bueno, que? Polo menos axudaches a Encarna co do mozo. Sí, claro que axudei. E xa debe estar facendo efecto conxuro. Faltan un par de minutos. Imos alá? Perdón. Servicio de urxencias, dígame. Manolo. Encarniña, filla, que che pasa? Xa non anda coa vaca. Moi ben, conseguíchelo, Entón, por que estás tan triste, Encarna? Porque agora anda cunha ovella. Ten alguén a foto dunha ovella? Hola, bos días. Mire, necesitaba un técnico para televisores. Sí, teño o televisor estropeado, non sei exactamente o que lle pasa. Hola, que hai? Pasade, pasade. Pero que vides a porena, non me podes arreglar aquí? No, tenemos que llevarlo. E non me podíades polo menos arreglar entón, mentras tanto, o enchufe aquele que eu teñolle moito medo de electricidade, non sei que me dá.
Eu creo que teño os tornillos por aí. Espera. Sí, aquí están. Pero está un pouco mollado. Aí vai. Bueno, teño que ir un momentiño dentro, tedes que fregar. Cariño. Non traio chaves, cariño. Ai, por favor, que meu marido podedes abrir, vos decirle que fun a compra ou algo así, porque senón vai me cazar, por favor. Abridemos. Ti ábrelle, dille que vas a arreglar a tele que fun a compra, por favor, abre ti. Bueno. Hola. A miña muller? Estamos hablando del televisor. Que lle pasa? No, por lá. Vou un momento ao baño. E iso que ten? Que un dios, non ten imagen. Ten fastidio un bafo. No, que non ten imagen. Que tedes que levar? Sí. Pero chamou vos ela, non? Chamou vos ela. Non sei quen chamou, non sei. E ese ruido? Pero... Que vergonha! Así que non estaba a miña muller, non? Que non estaba na casa. Eh? Oiga, yo non sei nada. E preguntan por que me mentides a mí. Perdón, non te preocupes. Quita de aí, me quita de aí. E ese tío? Mira, este hombre non ten nada que ver. Sal de aquí, sal de aquí. Espera, se te explicaré. Se te explicaré. Non, deixa oír. E vos, o tiñedes vos escondido aí? Oiga, nosotros venimos a poner el televisor, nada más. Home, que bonito, que bonito. Non teñen nada que ver eles. Si estaba aí, estiveron eles aí, tiñen que sabelo. Ya no nosotros no lo conocemos. Pero vos sabíades que estaba ali. A ver, nosotros lo vimos, pero no sé nada. Home, que descarga, machiti. Escondido aí. ¿Qué te digo? Esto es un puto cuento, ¿eh? Deja el televisor. Esto es un puto cuento. Puto cuento. Esto es un cuento todo. Ahora vadesme explicar a min por que non me avisades de que está ese señor aí. Esto es un cuento. Un cuento? Yo no me lo trago. Bueno, mire, entón, vostede de desayuno que lle dá? A ver, aclaremos. Doulle erva. E de comida? De comida e erva. E unha E de- caldeirada de auga. E de cena? E de cena e erva. O que pensa? Que lle vou dar chocolate? Pois non estaría nada mal que lle dá chocolate. Ai, pois, ainda eu non o como, me cago no coño. Como? A mí non me dan. Pero vamos a ver, Diga. estamos. Fale. Pero onde vamos ir? Vamos ir hasta lá. Ai, que remedio. Se quere vir, e se non... Non, que depois temos que mirarlle unha cousa. A vaca nada, Acérqueseme para aquí, señorita, fago a favor. A vaca non ten nada que lle mirar. Bueno, entón, de primeiro erva. De segundo erva e terceiro erva. É claro, é E a sempre. caldeirada? A caldeirada de... E un postre non lle dá algunhas veces? Un postre, un pasteliño ou algo? Sí, é logo. En vez de comelo eu, dou a vaca. Ai, pois venlle moi ben, porque as vacas teñen que estar ben alimentadas. Ai, que listismos somos. Mire, a nova... Nós sempre criamos vacas.
Grazas a Dios, hasta ahora. Má, non lle damos esos pasteles, nin lle damos cousa ninguna, máis crianos. Pero que ahora entramos en Europa hai que ter unha nova normativa. Ai, bueno, Vostede saberá o que é eso, non? Va. As normativas hai que cumplilas, é o que lle quere. Eu é a miña obliga. Dicir que, entón, convén que lle des, se pode ser o desayuno, un cafeciño con leite. Eso mesmo. E eu miro para ela como toma. E vostede toma outro. Claro. Pero, de quen é a leite? Sí. De quen é a leite, da vaca? Sí. Pois entón darlle un pouco dela. Bueno. Tamén é dela, me caches. Tamén é dela, sí, bueno. Digo eu, non? Sí. Eso está bastante ben pensado. Está, onde está? Bueno, churriños e algo non lle dá algunha vez? Nada. Nada de eu non nos como, carajo. Mire, a vaca que é suiza. E usted ve que sea suiza. As suizas serán negras. Ah, negras e brancas, non? Son as outras, non? Claro, as que levan o de matrícula turística e todo isto. Pois esta vaca non é suiza. Claro. Bueno, entón, esta como se chama? Chámase vaca. Ah, non lle ten un nome? Non, señor. Pois hai que poñerlle un nome, pero xa. Porque ten que levar matrícula. A matrícula. A ver, dígame o nome dela. Non lle está o dicindo. Vaca. Vaca vai e vaca ven. E cando me enfado, lle dou unha variada e digo-lle, tate quieta aí. E leva unha variada. E non lle di marela ou... Bueno, amarela. Porque está un pouco amarela, é. É un pouco amarela, mas un pouco branca tamén. E máis un pouco dispensando a súa cara que é de bosta. Bueno, pero eso xa é asunto dela. Bueno. E que nome lle podíamos poñer? Non lle poño ningún. Eso non lle dijo nada. Entón poñémosles vaca vai e vaca ven. Eso mismo, vaca vai e vaca ven. Vaca vai... Toma nota. Sí, tome nota do nome. Vaca ven. Bueno, isto ten que leválo a vaca, eh? Voulle dar o número da matrícula que ten que aprendelo vostede de memoria. Bueno, mire, a mí non me veña con contos que non o atendo. Ai, non, pero eu é a miña obriga. Ai, pois é a súa obliga, cada uno que se arregle co seu. Mire. Usted ten que se arreglar co seu. Vaca vai, vaca ven. Eso mismo. 5.274, Santiago. Santiago de Compostela. Por exemplo. Sí. Bueno, non se me olvide o número. Isto ten que leválo a vaca colgado diante. Ah, rica. Tome, colóquello aí vostede. Sáquese daí, sáquese daí, que lle dá unha variada que... Pero é a vaca que lle ten que dar, se acaso. Non a nadie. Coge usted, aunque sea pescozo. Eu estou explicando, é a miña obriga. Non se señora, que depois vanlle meter unha multa é peor. Eu non quero que lle mete unha multa. Mire, colóquelle isto a vaca, para que vaya identificada. Non me entende? Quere salir de diante. Pero mire que... Se quere salir de diante, salga de diante. Hai que ser xente, carajo. Que usted a mí eso non mo dixo. Ademais disso que xa non lle fago. Pero despois é peor para vostede que lle poñen unha multa. Se lle poñen, xa pagará, se teño con que é, se non... Pero se non lle costa... A mí, isto regalo a xunta, mire. Isto regálallo. Póñallo aí, ande, póñallo. Poño. Póñallo aí. Anda, vamos ver se chegaron as radiografías. Ai, que ainda vai ser certo que o gancho da garda desta desgraciada. E vou ver como se condena un mundo de desgracia. Bien vocalizado. Bien vocalizado está bárbaro. Y no me gustaría ver esta. Va la buena. Ai, ainda hai só o gancho da garda desta desgraciada e ainda vai ver como se... Ai, Silencio. Acción. Hola, doutor da Pena. Vostede por aquí, non me diga que lle fan falta as lentillas para dormir. Que tal o ve, doutor da Pena? Non dou creto que estou a ver diante miña. Pero ve. Pois claro que vexo. Acabo de poñer outro par de lentrillas. Claro, ve dobre. Por iso cando mandaron a cabina 1, veu a 2. Xa me lembro, fume de unha merda, fermentados. O amigo dos nenos, que ilusión. Eu quero unha pistola e un camión. Ande, sente. Ande, súbase. Vais daí inmediatamente. Pero a ver. Es que lo de Dios no salió de nada. Eu quero unha pistola e un camión. Ande, veña, sente. Sí, súbase. Pero é lobo. Vais inmediatamente. Sí.
Rumorosos na costa verdescente, ao raio transparente do latino. Por aquí. Non sei que lle pasa aí, desconectouse a... Non, un grifo, non sei, foi iso de aí de abaixo. Bueno, tenme que perdonar un momentiño que vou adentro, que teño que facer. Vou un momentiño adentro, se quere algo me avisa. Caíuse. Que se caiu o cartel. Espera que non é... Está gasoil. Sí. Non lle botes mal, para aí, para, ferra. Xa lle botei. É que andamos cambiando os tanques, home. E o que quere que lle faga? E dará andar o coche. Dará andar o coche. Non? Que, pois o coche aquí tampouco pode quedar. Que o coche aquí tampouco pode quedar. Espera que cambiaste o gasoil. É que andan cambiando o tanque. É gasóleo. Carallo, Caíuse o cartel. E que ainda non deron tempo, empezaron hoxe, ainda non deron tempo nin a quitar as cousas. Entón estamos con estes así. E claro, teñen adhesivo e caen. Pero canto lle botaste? Botei cerca de 1000 pesetas. 900 e pico. Saque eso dele, saque eso dele. E non ten algo para quitar por debaixo? Quitar a gasolina? Esa non lle botaste, Non, ese home non lle botei todavía. Pero saque eso dele, veña. Sei que facemos se xa ten? Pois hai que meter unha mangueira e chupala a sacar. Todo. O que teñas, non? Chupar toda a gasolina para atrás. O gasóleo non é gasoil ese. Sí, é gasóleo. Bueno. Pero tamén terá gasolina ao coche, Non tiña mezclouse. nada a casa. Ah, non tiña nada a casa. Pois ahora vai directamente ao carburador. Eu creo que o mellor é eso, é dicir, se o depósito está á vista, ou facemos un burato ou algo. Bueno. Depois tápase co chapista. Deixa a cousa así. Saca daí a mangueira, ó. E que facemos sacando a mangueira? Sacala. Pero poñemos 1000 para que quede Non xusto. poñas máis, ó. Para, senón... Pago os 1000 para non poñer máis, ó. Non, non, vai pagar as 1000. Non poñer máis. Non poño... Chegar as 1000 por un pouco... Non vou poñer máis, hai que chupalo. Pero... Non vou poñer máis, coño. Aí tengo máis coño. Cunha mangueira de chupar. Home. Ou sacala por abaixo. Claro que lle pasou. Eu o que decía é por abaixo. Andamos aí no fondo. De darlle cun... É que estaba agonchado, volveuse a caer. Pegarías parteo logo. Mira, é darlle... Eu creo que o mellor é eso. Burato... Non, olvídate de eso, non vou furar o cubo, sei que me jodas. Pero eu teño un tío chapista, ademais. Faimo gratis, coño. Non. Sacamos unha mangueira, E onde sacamos unha mangueira? Eu non podo acender o coche, senón se me vai todo po...
O carburador. O carburador. Claro. Aparcámoslo que sea para ali. E hai que impulsalo. Aquí. Oh, este é grande, me caches. Bueno, vamos a esperar. Levo eu. No, home, non. Que vai, poñelo ali? Bueno, pois a ver. Eu non podo encendelo por. Pois non encende. A ver, puxalle para. Onde vamos? Puxa para. Por ali. Desde aquí. Dímelo para ali, vamos. Quen puxe desde aquí, xa estou. Pero será mellor puxarlle para baixo. Ah, entón que puxamos desde aquí. Vale, pois pase para ali. Espera puxala por detrás, ó. Por detrás. Pero quite a marcha atrás. Ahora. Ahora vai. E se lle mete unha marcha, encende. Bueno, que este xa non dou máis, jefe.